Pois a verdade é que xa son moitos anos, pero tamén é moita evolución, síntese cada vez unha maior concienciación dende o punto de vista medioambiental, e que mellor lema que o que trouxemos a esta feira, non? Que é, pois, Galicia, un espectáculo, Galicia un paraíso, Galicia, bueno, pois unha auténtica película. É fundamental a concienciación nos cativos, é fundamental que acudan aos colexos, eles son o noso futuro, e quixemos por un lado que descubran espacios naturais, que descubran os nosos 7 parques, que fagan as conexións, que coñezan de primeira man quen está detrás do cuidado dos parques, pero por outro lado tamén queremos incitalos á lectura, e de feito acabamos de entregarlles un libro porque Sultán, que é un canciño, ha de ter microchip como todos os cans que temos no territorio. Bueno, é unha feira que foi medrando dende o rural, como medra Galicia tamén, en diferentes frentes, non? Efectivamente, era unha feira moi rural, sigue sendo nunha contorna rural, e é que Galicia non existiría sino ámbito rural. E de aí, bueno, pois exploramos absolutamente todo. E debemos de seguir cuidando ese paraíso e ese refuxio climático e atraer ese turismo sostible, ese turismo medioambiental, ese turismo de calidade, que é economía, pero tamén é disfrute.